Promover a sustentabilidade e o cuidado ao medio ambiente ao tempo que se fomenta a inclusión social das persoas con discapacidade. Esta é a base do proxecto Compostaxe pola Aprendizaxe, unha campaña pilota pola compostaxe inclusiva que impulsan Permae e Down Coruña, no Instituto Isidro Parga Pondal de Santa Cruz, no Concello de Oleiros. É unha campaña piloto para intentar demostrar que as persoas con discapacidade poden levar a cabo traballos de medio ambiente. Neste caso, é xestionar unha illa de compostaxe comunitario. A través desta campaña piloto, a rapazada está a xestionar os residuos orgánicos que se xeran no comedor deste centro, onde xantan a diario 300 estudantes, uns 40 kilos de refugallos ao día que antes acababan no lixo e que agora depositan aquí. Estivemos mirando, primeiro, de onde salen os residuos que saen do comedor, os recollimos, estas persoas con Down os recolleron, os levaron á área de compostaxe e ali fixeron os seus traballos. Unha dinámica que serve tamén para concienciar a rapazada da importancia de xestos como este. Explicámoslle a todos os alumnos e alumnas de sexto de primaria como funciona a compostaxe, como hai que facer e como non hai que facer as cousas. Esta campaña é posible tamén grazas a empresas que aportan moito ao proxecto, entre elas atopamos a Baigar de Vilagarcía, que cede todo o material preciso. Colaboramos con la aportación de materiales necesarios para llevar a cabo el compostaje, como son los composteiros domésticos y comunitarios, aireadores, termómetros, así como los contenedores marrones que se emplean y que se ubican en las vías públicas, ¿no? Y es una manera de colaborar sin ningún tipo de ánimo de lucro y bueno, de concienciar a los más pequeños de lo que es la economía circular y el reciclaje en general. Os restos orgánicos que sairán deste centro de compostaxe serán empregados pola rapazada para o coidado do horto que teñen no colexio, un xeito pois de pechar o ciclo deste modelo circular no que agora se lle dá valor o que antes non o tiña.